Boa tarde a todo o mundo. Para nós é un honor que de dous impresentables falar o presentador. Hai unha que xa se ría e fala o de Redondela. Inda nós non empezamos e xa debe xa por ela. Tócame falar a mí, que veño de Gondomar. Está tranquilo, Benitinho, que pronto as ha de pasar. Pois tranquilo, meu caruncho, eu aquí quedo flipado. Cantos vellos, cantas vellas, unha excursión de jubilados. Ai, cosiño, por favor, que saliches da tua cova. Non é todo jubilado, que tamén xa xente nova. Hai xente de todos tipos, e por mí xa ninguén chama. A forma de poder o megáfono parece da Panorama. Que son da Panorama, pero xa mandei chupito. E a mí non me compares con ese mafioso lito. Ese non é un mafioso, é como a xente do PP. Teñen un pequeno problema, todo traballa ben ben. Por iso viñemos nós, a mí non vale nada, eles que traballen en vez que nós traballamos en A. Eu traballo como sea, aparte somos xente noble. Eu se me ofrecen non digo que non sobre. E agora te pregunto, que o Carucho non se despista. Tú nesa escola que faz? Regenceiros ou terroristas? A verdad que non te sei, miña linda camarada. Estaba ali o Quique, só daba puñaladas. Vaya, que profano, Quique. Vaya asuntos puntuales. Agora se le chaman Enriquito Puñales. Manda carallo na veana, dijo che de corazón. Montamos na bicicleta que era de Catrón. Ay, Dios mío, Jesucito. Eu son algo pequeno. Vamos a cambiar de todo porque está dormindo nelo. Hola, que ahora empezo eu, ai cantando un mociño, pasamos da rezada o tono de bergantiño. Ai, facemos lo que queiras, vende logo no galego, que esta vai pa foro de Vigo, a ver se colgades en galego. Hai que aplaudir a copla, non che fallan os fusibles, pero a mi esto no faro, creo que é imposible. Yo ya te voy a decir, y te lo puedo asegurar, ay, pero foi Belonisa, me pito o radar. Póneme tocar cantar, polo tanto, este me matiza, en vez de comprar o faro, afiliarnos sermos Galiza. Ai, que viva o Carucho, desde la mano monego, ai, que viva o noso idioma, viva sempre o galego. Que avivamos todos, continuo eu agora, os que che son da parroquia e os que viñen de fora. Xa che dixo mau Caruncho, ai, ai, dixo che a ti, o presidente non aplaude, este debe ser de Madrid. Non tiñeche as eleccións, só sabe o presentador, isto non é o presidente, é o presidente anterior. Ai, eu xa sabía, ai, vostede se lamenta, estuve comendo con ela, un aplauso a presidenta. Xa te dijo meu amigo, ai, xa nos mandaron cortar, pero para no faro de Vigo. Por la que ela está claro, vostede está foliada, nós non queremos marchar, facemos unha sentada. Vamos a facer unha cousa, si conseguimos que se vayan a ir hasta que marchen de aquí, non deixaden de aplaudir. Facemos unha sentada, non a facemos en coiro, temos o cruceiro de catedral, xa parece o Obradoiro. Empezaré a aplaudir, de verdad non me creer, pero hasta que acabe de eu non me penso mover. Vale, temos unas técnicas, este sitio é muchacho. Presentarse a paso, porque estes sinvergüenzas non me fan ningún caso. Eu non sei o que nos pasa, o carallo do presentador, ai, non debe de ter casa. En vez de falar tanto, está cheo de emoción, podía ir ao camerino a estudiar emoción. O meu número é difícil, meu número é estrafalario, como fago meus amigos para botalos do escenario.
Manda cara de la gana, hay gente que se está riendo, hombre, joder, 20 minutos, ya la jefa de 5. Que me laven un poco, pues si no es tu cruz, aparte de bondar o cansa, nos apagan la luz. ¿Qué más ha venido? Hay que os vai por libre. Pues en plan, tuve aquí, e non quero replicar que digamos de hijo, pero me bajo a tomar. Por favor, meu queridinho, digo che esto a diario, pillos que vos marchedes, que van chegar os canarios. E xa vamos rematando, non somes homes de bares, hai antes de rematar, hai que viva Malabares. Pois que viva Valadares, pero hai pilas duro, pois que viva Valadares, abaixo o presentador. Hoxe vivimos o orgullo de ter ao mellor do mundo, así que antes de acabar, aplauso a Luis Carucho. E viñemos ao certamen para cantar con cariño, un aplauso pa Benito e outro grande pa Jotiño. Un aplauso para Rosiño e outro para Luis Carucho.